se nos poñemos nesa situación, o plan que teríamos nos, bueno, en principio para actuación no Casco Vello, é sempre salir con, polo menos con dous vehículos por rutas distintas, vale? Por tema de se si nos encontramos terrazas, turistas ou o que sea, para asegurarnos de que chegamos a tempo con no menor plazo posible, vamos. Intentaría se movilizar a todos os efectivos que teñamos no parque e incluso se poderían chamar a reforzos, dependendo do que foras. Neste caso, se fora a catedral, pois habría que chamar a xente que poida chegar para botar unha man. En canto á intervención en sí, dependendo do que consistira, vale, estarme preguntando pola catedral de Santiago, que ten unha carga o lume moito menor que a de Notre Dame, vale, que non ten estrutura de madeira, nin ten artesonado, nin nada desto. Eso sí, nos formamos parte, temos participado en cursos de Cidades Patrimonio con outros bombeiros e temos feito cursos de intervención nestes casos, vale? O primeiro sería detectar posibles víctimas, xente que haya que evacuar e demais. En segundo lugar, valorar a situación por si hai bens que se poden desplazar ou protexer para non causarlle maiores daños, vale? Que eso é unha situación habitual, que se causan tamén moitos danos coa auga que se pode proyectar durante as tarefas de extinción, vale? Nese caso, habría que retirar os bens que se poidan sacar, bens sexan cuadros, bens sexan retablos, bens sexo que sexa, ou tapar e protexer os que estean dentro do edificio. E despois proteger as tarefas de extinción en función do que sea, vale? En principio serán incendios, faránse cos vehículos que temos, por exemplo, con este detrás, con unha plataforma botando agua para intentar conter e limitar os danos do incendio.